Ola, outro xeito que temos de separar notas iguais na gaita, ademais dos picados que xa vimos, pois son os batementos. Os batementos neste caso é un movimento contrario dos picados. Os picados, recordades que dábamos unha nota e levantamos un dedo superior á nota que estábamos dando, un dedo calquera, vale? Superior á nota que estábamos dando. No caso dos batementos, o que facemos pois precisamente é utilizar dedos inferiores, dedo ou dedos inferiores. En que consisten? Pois consisten en precisamente, de aí ven o nome de bater os dedos contra o punteiro, bueno, neste caso é a frauta, pero consiste en bater os dedos contra o punteiro, provocando un efecto tamén de, non de corte exactamente, pero sí podemos falar dun picado ligado, por decirlo así. Si damos unha nota, facemos un efecto aí como se nun diagrama, como se baixara un pouco a nota e logo continuara, non? O efecto contrario a un monitor destos que miden nos hospitais os corazóns e todo isto, vale? En vez de ser así e tal, isto o que fai é baixar e continúa a nota. Para iso, imos ter que aprender bastantes cousas. Agora volo conto. Temos que aprender bastantes cousas porque a representación deste recurso, desta ornamentación, este recurso que temos para repetir notas iguais tamén, pois non é con números, como fixemos cos picados, senón o que facemos é poñer unha liña ben enriba ou ben debaixo da nota na que temos que facer o batemento para entrar nela. Igual que o picado, entre dúas notas iguais, o picado iba enriba da segunda nota. Pois neste caso, igual, entre dúas notas iguais, o batemento vai enriba ou debaixo, xa digo, da segunda nota, porque necesitamos facer o batemento para entrar nesa nota. Ben, e como só se representa cunha liña, o que temos que aprendernos é unha táboa de batementos que tedes tanto no blog da aula de gaita, no apartado dos batementos, como que veredes máis ou menos por aquí, vale? Pero temos que estudiala con detemento e prestarlle moita atención, porque a cada nota lle corresponde, polo meu sistema, claro está, a cada nota lle corresponde un batemento cuns dedos determinados. Así non temos problemas de con que facemos isto, con que facemos o outro. Entón, xa o temos claro, entón, pois, se queredes seguir estas directrices, os que vindes a clase comigo tedes que seguilas, e os que non, pois facede como que irades, como os alumnos meus que no momento deixen a nosa escola e traz, pois tamén que fagan como millor lle vaya, que como fixemos todos no seu momento. Entón, imos con esa táboa. Temos o do, a nota do, que o batemento facémolo co dedo co que daríamos o si, vale? Como vedes, o movimento ten que ser rápido e debemos tocar. Neste caso, o burato non se debe tapar de todo. Se o tapara de todo, realmente o que estamos facendo é dar unha nota. En este caso, non ten que ser dar unha nota, ten que ser un efecto moi livián. Estamos dando ese do, ten que ser ese efecto de que dé a sensación de que repetimos a nota, pero que non está cortada de todo. Repito, co do, no do sería co dedo maimiño da man dereita, o batemento. Vale?
temos que, cando facemos o batemento, eu normalmente fago o batemento, estou dando a nota, collo impulso co dedo e o lanzo e volve ao seu sitio, No do, con un dedo. No re, con 2 dedos. Aquí temos que ter moito cuidado porque este batemento, se tapamos demasiado, sona moi cargante. Isto non debe ser, senón que debería ser isto. Cos 2 dedos, co anular e co mainiño da man dereita. O que fago é estiralos un pouquiño, vale? De feito, que non cheguen a tapar nunca o burato enteiro. No mi, con 2 dedos, sería o medio, o corazón, e o anular. Este queda arriba. A ver, así o vemos mellor. Eso sería no mi. No fa sería cos 3 dedos. O indicador, medio e anular. Este tamén queda arriba. Como vedes, non sei se vos fixades que cando vou facer o batemento estiro os dedos, os poño un poquinho tensos precisamente para que cando baten na frauta ou no punteiro no seu momento, pois que non tapen demasiado os buratos. Se eu os deixara normal, vedes que sonaría a nota do. Entón, eso non nos interesa. O que nos interesa é que haxa, como dixen antes, un efecto moi livián, unha variación de nota que si nos leve, por decirlo de algún xeito, a que esa nota se repite. Vale? E agora, no sol, podemos apoiar igualmente co dedo vainiño da man dereita, e logo no sol é con un dedo, con un. Este é un pouco así, un pouco así. Póñome así para que vexades o movimento. No la, con 2 dedos, como se fora no mi, pero neste caso no la. No si, cos 3 dedos. E no do, si é aberto, levantando este de atrás, podémoslo facer igual que co si, con estes 3 dedos, pero tendo este dedo atrás. Si é o do pechado, tanto na posición na posición A ou na posición B, pois sería como no do de abaixo, vale? No do de abaixo facíamoslo con un mainiño da man dereita, pois no do pechado tamén o facemos con mainiño da man dereita. Polo tanto, isto tamén hai que exercitalo, podes exercitalo primeiro por separado, collendo nota por nota, facendo varias veces, e logo intentando xa facer os exercicios. Por exemplo, o primeiro exercicio que tedes de batementos sería vedes, escoitades que parece que repetimos as notas,
o aire sai continuo, menos cando teño que coller aire, que eso podemos collelo en calquera momento, vale? O aire sai continuo e o que logramos é un efecto que nos dé a sensación de que esa nota se repite. Espero unha vez máis que vos servira de axuda estas indicacións, calquera cousa que teñades, consultades a través da ETRAD ou nos mesmos comentarios tanto do blog da Aula de Gaita como do vídeo no canal de YouTube da ETRAD de Vigo. Moitas grazas e ata logo.